Non digas que suben as temperaturas. A ver, sei que isto é complicado, pero hai que facer un esforciño para conxugar correctamente o verbo subir. Subir é un verbo con alternancia vocálica e conxúgase. Eu subo, ti sobes, con o aberto. El ou ela sobe, con o aberto tamén. Nós subimos, vós subides e eles ou elas soben, con o aberto tamén. Daquela as temperaturas soben e non suben, pero atención, porque a forma sube sí que existe no imperativo. Sube para casa agora mesmo. E se a túa amiga non sobe, mellor para ela. Hai un monte de verbos que se conxugan igual que o verbo subir. Os máis coñecidos son fuxir, acudir, cubrir, descubrir, cuspir, xurdir, engulir, lucir, consumir, susir, pulir, pulir. Esa alternancia vocálica é só no presente. Nada de poñer un o no resto dos tempos. Iso é algo que xorde. Esperemos logo a que xurda. Fuxe, porque se non foxes, vaite comer con patacas. Ñam, ñam. Digo xo eu.